O Black Friday está a piques de chegar e un ano máis divide as opinións dos consumidores. Mentres algúns aproveitan as ofertas, outros dubidan da autenticidade dos descontos. O Black Friday está xa á volta da esquina e un ano máis esperta distintas opinións entre os consumidores. Hai quen aproveita estas datas para adiantar algunhas compras, sobre todo de roupa ou electrodomésticos. Depende, o ano pasado un deshumificador, depende, penso sempre cando entra o que vou a comprar. No, normal, aproveito, no, está todo o dedillo, a mirar. Pero a ver se estamos servidos. Actualmente mira supermercados e mira comercios. Para a roupa temporada de inverno, claro. Pero tamén hai quen non utiliza esta data para mercar ou prefire facelo noutro momento do ano. No, la verdad es que no. Pues la verdad que no, yo suelo hacer mi propia ropa o comprar en tiendas locales. Soy muy friki, es decir, yo compro una o dos cosas como mucho a la temporada. As opinións sobre os descontos tamén son diversas. Algúns pensan que a inflación dos prezos. Yo creo que sí, a ver, si tú quieres comprar algo, tienes que mirar lo que quieras. Más o menos sabes qué precio tiene, si te fijas. A veces pasa eso, sí, a veces pasa así. A veces sí, porque a veces algúns ainda deixan a etiqueta, levantan a etiqueta e ve o outro por debaixo. É o precio, daste cuenta. É o mismo precio. Pero bueno, inflanse un pouquiño e despois ponense o mismo precio e a xente traga, non entendes? A maioría, non toda. Ese é un truco comercial. Algúns pensan que a inflación dos prezos antes do Black Friday é unha estrategia comercial que utilizan no sector para salir beneficiados. Dende o sector do comercio hai quen asegura que iso non é real e que as rebaixas son auténticas. Bueno, hai moita xente que pensa que antes da temporada do Black Friday inflanse máis os precios para despois telos aos mesmos. Pero non se fai, os comercios que conozo de Noia non o fai nadie, non creo que se faga. En calquer caso, este período de ofertas segue a marcar o inicio da campaña de compras do Nadal e continúan mobilizando cada vez máis xente tanto nas tendas físicas como nas plataformas en liña.